Rianxo e Ribeira serán o comezo e o final das etapas ciclistas da Challenge Volta ao Barbanza a Orixe. A cuarta edición celebrarase esta fin de semana, os días 12 e 13 de abril, e percorrerá os lugares máis recoñecidos da comarca. O Challenge Volta ao Barbanza a Orixe regresa esta fin de semana os días 12 e 13 de abril. Unha cita imperdible no calendario ciclista galego que atrae a deportistas da comunidade e mesmo de fora das nosas fronteiras. A proba dividirase en dúas etapas. A primeira, o sábado, sairá de Rianxo e percorrerá un circuito de 88,9 km. Tomarase rumbo cara a Boiro e regresarase cara ao punto de saída pasando por lugares como o Alto de Bexo ou a Cruz de Abelán. A etapa 1 discurrirá con salida e meta en Rianxo, arrancará ás 4:30 da tarde do próximo sábado, un recorrido de 89 km, donde viremos Caraboiro, subimos Espiñeira, Escarabote, volveremos por Playa Xardín, pasaremos por diante do Concello de Boiro, donde teremos o primer premio de meta volante. Seguimos por Bodión, Cespón, Taragoña, collemos cara a Rianxo para ir subir o Monte Palleiro. Iremos por Isorna, subirán por Bexo, donde terán o primer premio de Puerto de Montaña. Despois de subir Bexo, chegarán á aldea de Imo, e disputarase o segundo premio de montaña, no merendeiro de Cruz de Abelán, e desde ali xa virán direitos cara a meta. A segunda etapa sairá o domingo de Ribeira e consta dunha distancia de 89,6 km. O circuito serán dúas voltas a un trazado no que terán que ascender ao Alto de Moldes antes de chegar á Pobra. A etapa 2, que será o domingo, arrancará ás 10:30 do Concello de Ribeira. A salida de meta será na Avenida do Malecón. Sairán neutralizados hasta a entrada do Parque de San Roque. Pasarán por Artes, Bretal, Espiñeirido, donde collerán cara a Xuño, e volverán dirección Ribeira. Subirán por Moldes, donde será un primer puerto de montaña puntuable, baixarán cara a Puebla, Praia de Cabío, Campiño, e desde ali collerán dirección Ribeira, donde volverán a dar outra volta igual, pero a subida será ao Alto de Moldes, pero farano por Oleiros, onde está o campo de fútbol. Este circuito ten un recorrido de 89 km. Teremos premios como o primeiro de Xeral, primeiro metas volantes, primeiro puertos montaña. Unha proba ben valorada dende a Federación Galega de Ciclismo, dende onde destacan a súa capacidade para reunir as mellores promesas do deporte. Presidentes, alcaldes, concelleiros, sinceramente, darvos as grazas por a colaboración, darvos as grazas por a vosa aposta a este deporte tan maravilloso que, aparte de formar a persoas e a grandes nenos e ciclistas, vai a dar a coñecer sobre todo esta famosa comarca do Barbanza a todos eses clubes que veñen, eses equipos que veñen de fora, como ben antes decíades, non? Temos a 17 equipos, 5 deles galegos, 3 portugueses e o resto do territorio dos mellores do territorio nacional. Este é unha volta onde se forman ciclistas, onde se forman persoas, pero tamén, gracias a este evento deportivo, vamos a dar a coñecer, sobre todo, como ben dicía antes, este magnífico entorno, este magnífica paisaxe, non? Con esta riqueza cultural, gastronómica, como non, un fin de semana onde a xente vai aproveitar tamén para disfrutar da gastronomía local. O evento está organizado pola Mancomunidade de Barbanza Arousa co obxectivo de promover o deporte e fomentar a chegada de turistas. Probas como esta son de vital importancia para a posta en valor dos nosos recursos naturais, culturais e paisaxísticos, e a Volta ao Barbanza é unha oportunidade para a potenciación turística, para gañar prescriptores entre os participantes e visitantes que se desprazan ao noso destino con motivo desta proba deportiva. O percorrido das dúas etapas permitirá coñecer o gran valor paisaxístico que posúe o noso territorio, tanto na parte da Serra do Barbanza como nas zonas máis próximas ao litoral. E a celebración deste tipo de eventos deportivos, como dixo, supón un escaparate que sirve para dar a coñecer o noso destino, para que teñamos cada vez máis visitantes, eventos como este, como outros que temos ao largo do ano.